do home. Despois viña a outra fábrica que era de un santanderino que lle vendiu ao avó da miña muller, a Malocampo, todo do Chosco, onde temos nosas casetas e todo. Iso comprou o Jesús do Chosco, Jesús do Chosco, cada do Pindo, cada de Quilma. Sí, señor. Que hai un neto, será un neto, hai un chaval ahora que chaman o Chosco tamén, un chaval, Alan, non, sí. Eses son bisnetos. Bisnetos, xa. É loco. Son tres irmáns que morreu a nai. Sí, sí, sí. Entonces, estaban os almacéns que eran de sel, de muros. Sí. O almacén da conserva, amaba almacén de baixo. Sí, sí. Dos almacéns. Non hai máis almacén no Porto, No Porto eran todo almacén, casetas. Sí. Casetas dos mariñeiros. Sí. E ti, a ver, en que tipo de barco andabas? Andabas nunha xeiteira, creo, non? Nunha mar daquela andabas a mar en lanchas. Aí está. Lanchas catalanas, se chamaban, lanchas de vela. Sí. Lanchas tiña un palo de 40 e tantos partos de alto. E a vela de lancha, non? Sí. E depois as traineras traían vela de falucho. Sí. Vela de falucho. Un palo máis pequeno e unha vera grande, falucho. As traineras das Rías Baixas, que viñan aquí as sardiñas, cando lá nas había. Además, aquí mataban e se vendían no mar. Vendían xa no mar, Na Lobeira. Sí, E despois, da que se acabou, antes de se acabar a guerra, pois ven os compradores das Rías Baixas xa a motor comprar, e máis barcos de jaleóns. Jaleóns da Puebla, de Villa García, jaleóns con 2 palos e con palos. Sí, señor. Uns levaban a 200 milleiros e outros 150 milleiros de sardiñas para curar para arengues. Sí, señor. Que exportaban para todos os sitios arengues gallegos, era o mellor que había no mundo inteiro, porque o arengue do Mediterráneo non ten graxa. E este facían arengues, prensaban en cascos, exportaban para toda España, mas para o mundo inteiro, non? Sí, sí. Porque había moito. Despois, en tempo de guerra, da que se acabou a guerra, pois había motores de 200 caballos a comprar no mar, que se chamaban os mariños de Ribeira, e máis de Jiño, que eran os mariños. Sí, sí. Os mariños. A comprar, además, o Caneliñas número 2, o Caneliñas número 1. Compradores no mar, aí fondeados por toda a vía abondo. Por toda a bahía, por todo o seu de Corcobión. E cando non había compradores no mar, vendías en terra nas fábricas en Sardiñeiro. Sardiñeiro tamén. As Cerdeiras. Sí, sí. A fábrica de Cerdeiras, que estaba en Sardiñeiro. Que agora fixemos, creo, con muelle. Sí, fixeron, sí, señor. Non había marcha. Aquí estamos con Marino, de 91 anos, pero que lee o xornal casi todos os días, e está ao tanto de todo, como podedes ver, con 91 anos, e lee perfectamente, Eu memoria teño moita, pero agora olvídaseme moitas as cousas, non? Porque olvídaseme aquí, a chegar a casa e ver má memoria que é. Entendes? Claro. Porque digo, os patacolos,